Bueno, pues faltan solo 2 personas antes de iniciar este vuelo, pero bueno, ya sabedes que hai que esperar, tarjetas de embarque e demais, complicación. Bueno, pues nada, sin máis dilacións, vamos a empezar esta mesa sobre biblioteca escolar base de exploracións e contamos coa presencia de Aurora Ramiro, que ven desde o CEI de Leirano, que nos vai a presentar o seu proxecto lector de centro, do papel á práctica. E a continuación tomará a palabra xa Sonia, que xa está máis tranquila, xa vexe máis relaxada. Sonia Iglesias, que nos vende los días de Melide, o seu plan lector desde unha perspectiva matemática. Bueno, eu xa non vos roubo ningún tempo, se hai algunha dificultad me avisades e minimizamos aí o fecha e todo e xa podemos empezar. Bueno, pues xa sabes, os atallos. Bueno, boas tardes. Vou explicar o proceso de como desenvolvimos o proxecto lector no noso centro, como o levamos á práctica, que creo que eso é o que me pedían cando me pediu Cristina que viñese, a parte práctica, porque ben a parte teórica do diseño sempre xa podemos recurrir a esas instruccións que hai para elaboralos e todo isto. Entonces, por eso poño do papel á práctica e por eso vou ir presentando como fondo sempre actividades de lectura do centro. Ben, pois nos redactamos este proxecto no ano 2007-2008, que foi cando saiu a exixencia de que os centros tivesen proxectos. Se escoita ben? Sí, é que como non teño micro... Foi cando se nos pediu que os centros debían de ter no seu proxecto educativo un proxecto lector. Entón, é un documento que está cos papéis das directrices xerais do centro, que foi aprobado polo claustro e posteriormente no Consello Escolar, que é o procedimento que é habitual. O obxectivo principal do proxecto lector é mellorar esa competencia lingüística. Mellorar a competencia lingüística porque é a que se precisa para desenvolver todas as outras competencias. Sempre está presente e implicada en todos os procesos de aprendizaxe, nas súas catro patas, como lle digo eu, a que a escribir, ler, falar e escoitar, porque ás veces na escola caemos moito en facer máis fincapé na parte de ler ou de escribir que nas outras dúas que son tan importantes como estas. Entón, ese sería o obxectivo principal de ese proxecto, como mellorar no noso cole esa competencia para que nos resulte beneficiosa para todos os procesos de aprendizaxe. Entón, traballamos en 3 ámbitos e desenvolvémolo en estes 3 ámbitos. En primeiro lugar, actualizar e mellorar ese servizo da biblioteca que xa existía e xa funcionaba no centro, estaba aberta e todo o demais, pero melloralo e ampliar o seu uso, porque a veces se limitaba máis solamente o préstamo e a como antes eran as bibliotecas escolares, non? A nos valeu aquí de moito, claro, eu vou contar a nosa circunstancia, nos valeu de moito que xusto este ano nos entramos no plan B, entón tuvemos moito asesoramento e tamén tuvemos financiamento para mellorar e ampliar esa biblioteca. En segundo lugar, o outro campo é fomentar a lectura e a curiosidade. Unha vez que temos esa biblioteca, eses fondos e eses recursos, facer que o alumnado recurra a eles e os utilice. E, por último, fomentar a escritura e a expresión oral, a parte de expresión, esa parte que é de produción e de creación do alumnado, porque, según todos os expertos na materia, a composición escrita, a expresión oral, influyen notablemente nesa adquisición da competencia comunicativa e tamén incluso na comprensión, porque cando eu teño que elaborar e que facer
textos, pois estou meténdome nesa estrutura do texto e en facer que se entenda e todo iso. Entonces, camiñar hacia un pouco usar máis esa parte de creación e de redacción do alumnado. Era un proxecto sinxelo, de poucas follas, e con estas grandes directrices, non? No primeiro apartado levamos a práctica facendo estas cousas, eliminando libros vellos, comprando libros novos, actualizados, de todas as materias, abarcar todo o que poidésemos, centralizamos todo na biblioteca, aumentamos o libro informativo, informatizamos o préstamo, eso en cuanto á xestión, e despois empezamos un pouco tamén a sacar a biblioteca fora, facendo boletíns informativos trimestrais ou cando se iba podendo facer, tabuleiros informativos abaixo, afora, arriba, en todas partes, visibilizala máis, facer cartéis das actividades e contratar xa desde o principio o alumnado axudante. Eso xa tiñamos no primeiro proxecto lector, porque eso, por un lado, é necesario porque axudan e colaboran nas tareas de organización e por outro lado, pois xa tamén é moi formativo para o alumnado que realiza esa actividade. No segundo campo, de fomento da lectura e da curiosidade, poño da lectura e da curiosidade porque, claro, podemos ter recursos excelentes, pero o alumnado ten que querer ir a eles, ten que querer acudir a eles e abrilos e eles, non? En ese campo, as actividades que desenvolvimos foi as que se empezaban a desenvolver en todas as bibliotecas escolares en ese momento. Implantamos a hora de ler, que fundamentalmente figura no proxecto lector como esta actividade de lectura silenciosa, sostida durante 15 minutos de lectura libre, pero despois co tempo tamén se fan outras cousas en ese ratiño de lectura, como comentar o que un está lendo, ou dependendo das aulas, aí despois surden outras ideas que en esa hora de ler se fan, e tamén máis adiante pois a utilizamos a veces para atraer a familias a ler en ese mismo ratiño. Hora de ler. As bibliotecas de aula que se foron formando con materiais que se moven periódicamente, que se levan a aula según se necesite e se van cambiando, porque de aí é de onde fan os rapaces os materiais que utilizan para a hora de ler e tamén para os temas que estean traballando na aula en ese momento, de ciencias, de naturais, do que sexa, revistas, todo variado, levan unhas caixiñas e as cambian, pois, normalmente cada mes, ou máis ou menos, segundo diso despois dos titores. Empezamos pois tamén a mandar as mochilas, a facer pois os préstamos ao alumnado un pouco máis incidido non só en quen queira ir a ler, sino tratando de que todo o mundo leve. Entón, esa parte do préstamo dos recreos, pois tamén os titores nas súas horas de biblio tamén realizan préstamo. Facemos actividades de lecturas compartidas, que son compartidas ou ben cos voluntarios, ou ben compartidas de un maior e un pequeno, compartidas na aula, lecturas en voz alta para despois comentar, todo o que se poda derivar dunha lectura compartida, apertura nos recreos para todo tipo de actividades que os rapaces queiran ir a pasar ali o seu tempo de lecer, que isto suele ocurrir máis agora no inverno que cando ven o tempo bo, pero sí que se enche bastante. E despois os itinerarios lectores que ofrecimos unhas listas de libros que entre todos os profes foron dicindo libros que lles darán resultado, sobre todo libros de ficción, que lles darán resultado nas aulas para traballar a lingua a partir de eles, e entonces elaboramos unha lista para ofrecer a quen queira consultar, que non quere decir que teñan que elegir libros de aí para traballar, sino que para ofrecer ese recurso de consulta. Son libros que están contrastados, que xa se utilizaron por outros mestres e que funcionan. E máis tarde, un tempo despois, empezamos coas familias lectoras, que son
familias que se apuntan libremente para vir a ler. Isto facémoslo, como vos dixe antes, na hora de ler, e entonces veñen, pois, aproximadamente unha por semana suele haber, ou ben para os pequenos, para os medianos, para según, dos pequenos hai máis familias que veñen, non? E len, que eso, pois, para facer o traballo disto é facer un modelado, non? Que vexan distintos modelos de personas que len os profes, pero tamén len as nais, len os pais. Son modelos que ejercen un efecto bastante valioso. Depois tamén nos apuntamos aos lectores electrónicos para ofrecer xa un pouco de outros soportes de lectura, e témolos pois tamén na hora de ler e en préstamo. Temos tres que están nas aulas a partir de cuarto e outros 2 que están en préstamo. E iniciamos o club de lectura como modelo de outros coles que xa víramos en quinto e sexto, que tamén se apuntan casi todos. E entón temos tamén esa actividade que iniciamos tempo despois, tempo máis tarde. Todo iso de fomento da lectura. E da outra parte, que é a parte máis curricular e que incide tamén xa directamente na competencia, unha vez que tes os recursos, unha vez que tes o interese conseguido e a curiosidade, pois xa podemos traballar máis traballo escolar, o que é escolar propiamente dito, fomentando esa escritura e expresión oral, facendo propostas de escrita, non? Empezamos facendo, ao principio, que no primeiro proxecto lector, poñíamos propostas trimestrais. Por qué? Porque podes poñelas no proxecto lector, que os rapaces escriban, que os rapaces fagan redacción, pero non é o mesmo se as propostas se poñen a nivel de centro, porque é máis fácil que así todo o mundo as leve a cabo e as realice, que si están solo no papel e están ali dentro dos archivos do centro, non? Entón, sí que se facían esas propostas desde a biblioteca e os outros equipos tamén con dinamización lingüística. Pois o mellor un trimestre, este trimestre vamos a facer o conto, este trimestre vamos a facer poesía, este trimestre vamos a facer noticieros de distintos tipos, como dixendo tamén liberdade a xente que fixera, ou tamén fixemos de banda diseñada, de cartas, bueno, composición escrita, variada. E sempre unha delas desas propostas o ano, ao menos, tiña que ser do texto expositivo, o sea, para que se traballase coa información. E entón aí é onde levamos a práctica o proxecto lector, levámoslo ás outras materias, as ciencias sociais, ciencias naturais, ao que sexa. E todo iso, concretábamos no plan anual de lectura as actividades que se iban a realizar. E xa desde a xefatura de estudios, isto tamén foi bastante importante para que se levase a cabo o proxecto lector, establecer tempos e horarios, tempos de uso da biblioteca e un calendario para que todos os cursos, todos tuveramos o noso tempo de ir ali. E tamén aportar recursos, porque isto favorece que a xente, ou sea, todos os profes poidan realizar as actividades, que tipo de recursos, como facer textos, ou como buscar información, ou como resumir a información cando a busco. Ese tipo de recursos viñan moi ben aos profes para levar a cabo estas actividades. Ademais, as propostas as realizábamos conxuntamente, tamén foi outra cousa que favoreceu que ese proxecto lector fose adiante, porque non había propostas diferentes dos distintos equipos do centro, cousa que pon aos compañeiros bastante desconcertados cando hai propostas moi variopintas. Entón facíamos unhas únicas propostas, é dicir, podo facer unha proposta de composición escrita, pero con unha temática que interese ao equipo de dinamización da lingua, e que tamén poña algunha proposta de uso das TIC no medio. Entón xa estamos traballando obxectivos de todos os equipos.
E de complementarias, pois empezamos a ver se se podía que as salidas, as festividades sempre tuveran algún obxectivo tamén que contribuíse á consecución do proxecto lector de centro. Como, por exemplo, pois, que sei, se hai unha festividade unha celebración como Samaín, pois que haixa unha actividade de lectura, unha actividade de escritura, unha actividade relacionada cos libros, de expresión oral, que o equipo de iniciación, por exemplo, leva uns programiñas de radio que nos propón facer un cada mes, e entonces sempre relacionado co que estamos a facer, pois os rapaces fan eses programas de radio. É dicir, dalle as festividades un máis sentido que sexan máis da escola e que sexan productivas, e as saídas igual, as saídas pensadas sobre os temas que se están traballando, e que ademais, pois, de paso que saen, pois aprendan a ler letreiros, aprendan a ler tabuleiros informativos, aprendan a ler pola rúa, e veña a ler, o sea, isto é, o proxecto lector é ler masivamente, escribir masivamente, falar masivamente e escoitar masivamente. Cantas máis oportunidades se oferten de facer estas actividades, todo vai a mellorar esa competencia, non? Entón, desde a biblioteca tamén, os obxectivos tamén que puxemos no proxecto, despois ao final vos deixo o texto do proxecto actual. Pois eso, facer exposición, sacar os libros dos andéns, porque senón a veces os rapaces non van ali, non nos atopan, hai que lle mostrar o que hai, sacalos para fora, enseñarlos, facer guías de lectura, aínda que pareza que ninguén se arrima ou que ninguén se acerca, pero isto despois ao longo acaba funcionando. Facer recomendacións de lectura, ao principio facíamolas en papel, en papeliño, e facíamos nun mural e clavaban ali as recomendacións. Despois xa empezamos a dicirles que as teñan que redactar un pouquiño ben, porque tamén non era só recomendo tal, hai que decir por que o recomendo, que foi o que me gustou, o que non, que hai xa tirar pola lingua, basicamente, non? E esas recomendacións logo outros as ven e falan delas e tamén poño buscando a implicación do profesorado porque me parece importante. É dicir, o proxecto lector, aínda que se nos encargou as persoas da biblioteca de realizalo, de redactalo, non é un proxecto da biblioteca. Bueno, eso creo que xa se ve, é un proxecto do centro e é un proxecto que ten que abarcar todo isto que comentábamos, non? Obxectivos de todos os equipos, de todas as materias e de todo o mundo. E como é un proxecto do centro, pois todo o mundo ten que coñecelo e todo o mundo ten que saber por que se fan esas actividades. Volvo mesmo, non? Que se é o papel que está ali guardado solamente non vai a funcionar. Entón, sempre buscamos a implicación do profesorado de todas as maneiras, que colaboren nas actividades o que vos decía antes, non? En aportarnos esa lista de libros que nos interesen, que colaboren en preparar as mochilas viaxeiras, por exemplo, que entre todos redactemos as propostas, e así os profes tamén se van implicando e poden despois, xa unha vez que coñecen mellor a biblioteca, o seu funcionamento e os libros, poden incluso mediar a hora de facerlles préstamos aos nenos, non deixar que os nenos, cando van con eles, collan calquera cousa, senón fijarse e ofrecerlles, e todo iso, todos debemos de coñecer non só o equipo de biblioteca, porque senón sería moita carga e aparte que é imposible que o equipo de biblioteca solo estea pendiente deso. Entonces, eu creo que eso debe quedar bastante refletido no proxecto lector, o de que todo profesor é un proxecto de todos. E avaliando as actividades, todos temos estas planillas que, bueno, tedes moitas na rede de outros coles, de outros centros, do Plan B e por aí, pois as familias valoran, o alumnado valora, os profes valoran, as actividades tamén como foron, e como utilizou a biblioteca, eso facemos para a memoria final, esos dos quesitos son sacados da memoria de fin de curso, de como os profes se desenvolveron. É un exemplo, non? Choquei 3 para ver. Pero as outras 3 as utilizamos durante o curso para valorar as actividades que se fan.
E agora me acaba de decir unha compañera que xustamente, e a mí non se me ocurrira nunca, que podíamos estes resultados tamén comunicarlos ás familias algún dos boletíns informativos, porque non se me ocurría nunca. Porque está ben que vexan, por exemplo, que a lectura das familias é unha das máis valoradas polo alumnado, unha das que máis se valora. E iso non caía. Hai que estar sempre ben. Pois a avaliación tamén ten que figurar no proxecto lector. Avaliar as actividades, avaliar o que se fai. Por que? Porque mentras avaliamos estamos facendo unha reflexión. E non é que cubrir o papel e que queda aí o papel cuberto, senón o proceso ese que nos facemos mentras avaliamos sempre nos vai a levar a mellorar, porque nos vamos a encontrar con cousas que vemos que podemos facelas de outra maneira, ou porque isto fallou ou non. Entonces, niso é importante a evaluación, que sexa formativa, que nos axude a mellorar. E pouco a pouco, como tamén nos fomos anotando a cursos, pero o que nos deu tamén outro pulo foi o plan de formación permanente do profesorado, que eu penso que foi unha boa idea, estes plans de formacións permanentes nos centros, porque van aplicados ao teu centro, porque tú estás formándote para o teu alumnado e experimentas e pos en práctica o que aprendes co teu alumnado. Entonces, unha das líneas que temos dúas, pero unha das líneas é a do desenvolvemento das competencias clave e desenvolvemento e avaliación das competencias clave. E eso para aquí, para o proxecto lector, nos deu a nós tamén un pulo moi importante. Porque claro, polo que dicía antes, porque se todo o profesorado estamos implicados e estamos bastantes metidos no plan de formación, iso sempre vai a repercutir en beneficio do centro. Entonces aí empezamos a diseñar proxectos de tipo interdisciplinar, donde os rapaces busquen información, a comuniquen e teñan que estar en actividade, non? Creando, o que decíamos antes, creando, producindo máis, porque xa se sabe e todos os expertos o din que se aprende máis así, non? Donde esas 4 partes da comunicación, ler, escoitar, escribir e falar, son os recursos que se necesitan para levar adiante o proxecto. Entón, teñen que ler, teñen que falar, teñen que chegar a acordos, teñen que redactar, que todo iso. En eso estamos agora, e aprendendo e formándonos. O que facemos para que ninguén se preocupe do currículo? Pois o que nos di a nosa asesora do plan de formación, e que tamén decía esta mañán Olga na súa exposición, ver os estándares. Colles os estándares da tua materia, do teu nivel, e revisas os estándares avaliables e seleccionas aqueles que vas a avaliar con ese proxecto. E veredes como saen moitísimos, porque os estándares son competenciais. Entonces, estás máis traballando, te vas a dar conta de que sí que estás traballando as competencias que se nos exixen ou que se nos piden. Entón, nos chegado a este punto en que empezamos a isto, pois vimos que tiñamos que redactar un novo proxecto lector, e redactamos este curso. Estamos empezando co novo, que o aprobamos no mes de xuño do pasado. Sigue sendo sencillo, sigue sendo breve, sigue sendo moi aplicable, penso, e incluímos un pouco máis de alfabetizacións múltiples, tamén incluímos a biblioteca inclusiva, que agora tamén se nos está demandando, e incluímos tamén a avaliación da comprensión lectora e comprensión oral e escrita, que non a tiñamos. Que tiñamos? Que utilizábamos unhos textos con preguntas para ver como comprendían. Mal, cando empezamos a aprender isto das competencias, vimos mal. O que temos que avaliar é competencia, que competencia ten. Entón non nos servía eso, non? Eso nos servía a valorar si é quen de resumir un párrafo, si é quen de decir de que tema trata un texto, si é quen de explicar, si é que todo é en plan, en clave de competencias, porque é do que se trata, porque estamos tratando, o proxecto lector trata de desenvolver unha competencia, non? Aí poño uns exemplos de como os nenos están facendo cousas, non? Están lendo, están comentando lecturas, están facendo un traballo en equipo, están falando, están explicando. Eso é comunicación lingüística. Entonces foi esa volta que lle demos agora a este novo documento que fixemos.
aquí vos poño o proxecto lector este novo. Como vamos, José Luis? Ben? Vale. Ben, no blog da biblioteca podes ver quen está interesado en distintos aspectos, en ver hora de ler, familias lectoras, os proxectos ou que sea, pois buscando polas etiquetas, e como saben que só teñamos media hora, por dixen mellor deixo aí, quen está interesado que busque, sobre todo que vos fixedes en este apartado de mestres, que fixemos unha pestana para os mestres, donde aquí temos pois, recursos deses recursos que vos comentaba antes, que sí que se deben aportar para os traballos nas aulas, e hai recursos pois nosos e recursos de outros centros. Claro, que agora pois non me funcionou o enlace. No, estaba aquí. Ben. Entón, se pensamos aquí en mestres, a parte de recursos web, nos elaboramos algunhas directrices para escribir, para facer distintos tipos de textos. Eso fomoslo facendo pouco a pouco según íbamos traballando. Algúns son feitos polo equipo da biblioteca, outros por outros profes, e son útiles. Pois, como vos decía, pois, claro, ao principio nós utilizábamos e facíamos a composición de textos como tarefa, pero agora a composición de textos vai incluída nos proxectos, porque según se necesitamos escribir un tipo de texto, pois o escribimos. Un contiño para pequenos, os pasos dun conto para pequenos, como describir, como facer unha recensión, como facer unha biografía, como facer un informe de un experimento, un informe científico, este fixémolo ano pasado, porque o traballaron, como facer unha noticia. Entón, todo isto para axudar ao alumnado e ao profesorado. E engadimos tamén ao curso pasado isto, que facer cos libros de ficción, porque a veces tu tes un libro de aula que mandaches de lectura ou que truxeches un lote para traballar, e como podes traballar a lingua a partir da motivación desa lectura. Entón, puxemos que este é un documento aberto a cousas que se nos vayan ocurrindo e engadindo, que cousas podemos facer con ese libro, non? Antes de ler, para cando lemos, despois de ler, pois por aí, ideas. E despois recursos, pois reunimos recursos de outros coles. Tamén temos unha presentación de como facer un traballo, tamén para eles, que esa tamén se pode ver na aula con o profesorado, cos alumnos, e ir comentando os pasos, que como facer un traballo monográfico sobre un tema, en calquera materia, porque despois de traballar todas estas propostas que son do centro, pois logo os profes nas súas materias van facendo tamén cousiñas en esta mesma línea. Entonces, bueno, esta presentación. Esa non a paso porque está por aí. Si, son cosas menos. No, va bien, xa busco, José Luis. Ben, e aquí vos deixo entón o texto do proxecto lector actual, que é iso, moi sinxelo. Donde ten pois un repaso do que se cumpliu do anterior e por que decidimos actualizalo, con que finalidades decidimos actualizalo, os obxectivos e as actuacións, que as actuacións van en eses mesmos apartados de organización e xestión da biblioteca e os seus recursos,
de fomento do hábito lector, de dinamización cultural, de adquisición de habilidades informacionais, donde poñemos que seguiremos facendo estes documentos, estes proxectos de documentais e tarefas integradas, e de mellora da competencia, e aquí reflectimos con detalle tipos de textos que pensamos que sí, que antes non o tiñamos tan especificado, tipos de textos que deben aparecer. Pode haber máis, seguro, porque, bueno, cando se fai algo sempre che queda algo no tinteiro, pero para que se toquen todos e se nos acordemos de tocar todos ese tipo de textos. Textos de lingua, de literatura, textos de ciencias e matemáticas, en artística tamén a interpretación, esas novas lecturas de un cuadro, de unha pintura, de unha peza de música, todos son lecturas, a leer e interpretar, de prensa, medios de comunicación e de vida cotiá. A lectura está presente en todas partes, entón aproveitar todos eses recursos, e engadimos entón a práctica de construción de textos de todas as tipoloxías, seguindo os modelos que se traballen, seguindo as pautas de orientación que lle das, e entón aquí se aparece a avaliación que a poden facer eles mesmos ou os seus compañeiros. Cando eu fago un texto escrito ou fago unha exposición oral, si sei previamente que requisitos ten que reunir ese texto, ten que reunir esa presentación, xa vou poder avaliala despois eu, ou avaliar unha da outra, por exemplo. O meu texto pois ten párrafos estruturados, ten deixamarxes, ten unha introdución, ten unha conclusión, e vas cruzando, clic, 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 si non, e avalías unha produción, e esa é unha avaliación de competencias, unha avaliación onde avalías os produtos. Claro, antes non facíamos así, agora, despois de aprender, vimos que hai que avaliar de outra forma, hai que avaliar a competencia, e para avaliar a competencia non nos valen eses instrumentos que avalían solo contidos, que tamén nos podemos utilizar, pero creo que hai que refletir isto, que avaliar os seus produtos, as producións escritas, as producións orais do alumnado. E engadimos esa práctica de borrador, revisión, reescritura tan boa e tan saludable, de que cando escribo, reviso, volvo a escribir, volvo a reescribir, volvo a mellorar, hasta que encontre o texto definitivo, porque aí se producen aprendizaxes múltiples. Recoñer as actividades de sempre e organización. A organización reflejada tamén aí no proxecto lector, esa organización de os equipos conxuntamente, todo o que o equipo de dinamización realiza no noso cole, moitas actividades, pero sobre todo leva a revista escolar, levan a eles, e leva eses programiñas de radio escolar que tamén facemos, ou levan eles tamén, porque se fai íntegramente en galego. Eso é proxecto lector. E todas as propostas de TIC relacionadas tamén con comunicación son proxecto lector. Entón, isto vai a facer que, se facemos as propostas conxuntas, que vayan adiante, que ese proxecto lector sexa unha realidade, ou polo menos no noso caso axudou. E finalmente, a avaliación, o que vos comentaba, a nos foinos de moita utilidade tamén unha sesión de docencia que tivemos con Neus Martín, que é experta en avaliación e que nos abriu tamén moitos ollos en este tema de avaliar. Como estamos avaliando? Hai que ir abandonando ese limitarnos a avaliar os coñecementos, porque claro, non estamos avaliando competencias con iso. E esta é a planilla que nos puxemos para avaliar a comprensión lectora para pasarlle os profes, que tamén a puxemos, todo o mundo dixo, está moi ben, no claustro non lle deron moita volta, e o mellor ainda require volta, pero bueno, que eso se pode engadir, quitar, ou o que se queira. Desanticipar datos do contido a partir dun título, recoñecer a tipoloxía textual e a súa finalidade, quen de expresar a idea principal dun parágrafo. Eu creo que con estas cousiñas, se poñemos sempre, casi sempre, ás veces ou nunca, sacamos unha idea máis ou menos de como está o nivel de comprensión lectora dun rapaz. Entón, avaliar a comprensión lectora con estas cousiñas
e a expresión escrita ou oral con esas plantillas de condicións que ten que ter o seu texto. E aí eso foi unha das cosas que aprendimos con esta señora. E, ben, con isto... Abrirá outra vez en el principio, ¿no? Ben, e con isto remato. Si tedes alguna cosa que preguntar... Moitas gracias, Aurora. Preguntas despois. Sí, bueno, como vas moi ben de tempo, non sei se queres unha pregunta inmediata. É que non quixen que me pasara outra vez o que me quedara corta de tanto dixen. Este ano está saindo todo moi ben, non sei. Insistimos moito, somos moi malos. Alguna pregunta así inmediata para Aurora, senón despois ao final, pois, vamos outra vez. Damos entonces paso a Sonia. Zarrapecha todo iso, se hecho todo allá. Moi interesante o tema da avaliación, vale, sempre... Bueno, nos foi que nos abriu unhas luces esa muller, nos abriu os ollos... Todo, pero o tema da avaliación sempre é algo que está aí, pero penso que está dando un enfoque que era necesario comentar. Claro, porque que isto... Estar moi atentos ao que publiquen no blog de Aurora. Bueno, blog, hai que ter tempo para... Vale. Sonia, entonces, cando queiras. Vale. Bueno, para empezar quería algo que non incluí aquí na presentación e brevemente contextualizar, dar uns datos sobre o centro para contextualizar un pouco o noso traballo. Eu procedo de, traballo no IES de Melide, o IES de Melide está situado na vila de Melide, é un centro do rural, é o único centro de secundaria que hai en Melide, no concello de Melide e nos concellos veciños, que son o de Ortoqueso de Santiso. A meirande parte dos 405 alumnos que temos nos actualmente no centro proceden destes tres concellos. Como oferta educativa temos, por unha parte, a ESO, bacharelatos, un ciclo medio de Madeira, FP básica de Madeira, ESA e EDI. Estamos traballando actualmente no centro 70 personas, das cales 60 somos docentes, e estes docentes estamos repartidos en 19 departamentos. Vale, unha vez feito isto, vou explicar o porqué de Plan Lector desde unha perspectiva matemática. Bueno, hai dúas razóns. Unha, eu uso matemática, e entón quería levar un pouco o tema ao meu terreno, máis que nada por motivos de seguridade, me sinto máis segura no terreno das matemáticas. E outro, porque cando desde a Asesoría de Bibliotecas Escolares nos propuseron participar aquí nas jornadas para falar sobre o proxecto lector no noso centro e o seu desenvolvemento, pois nese mesmo momento no meu departamento estamos valorando a posibilidade de traballar dunha forma máis explícita a resolución de problemas desde as matemáticas. Entón, dando de voltas a unha cousa por un lado e a outra polo outro, atopei como paralelismos entre ambas. E entón vou explicar que paralelismos atopei. Bueno, perdón, que estou un pouco nerviosa. Ben, o primeiro de todos, temos aí dous retos. Reto 1, resolución dun problema matemático. Reto 2, obxectivo último que acomete un proxecto lector de centro, fomentar a lectura, a escritura, as habilidades informativas, así como procurar a adquisición das competencias claves do noso alumnado. Se a resolución de problemas matemáticos pon un reto para a maioría da xente, eu creo que en nas nosas mans, como docentes e como membros do equipo de biblioteca, temos un gran reto que é este que defino como reto 2. Quedadevos con reto 1 e reto 2 porque vai estar aparecendo todo o rato. Entón, máis similitudes. Non hai fórmulas máxicas que nos conduzan á súa resolución, nin un caso nin un outro. Resolver estes retos é en gran medida unha cuestión de habilidade, e esa habilidade a maioría das veces se adquire mediante a práctica e a imitación. E despois outra similitude que atopei é a seguinte. No século pasado, a mediados do século pasado, un matemático húngaro, George Polya, publicou un libro que se titula Como plantear e resolver problemas matemáticos. E neste libro definía 4 etapas esenciais para acometer a resolución de problemas. Eu creo que son
totalmente extrapolables ao reto que nos compete. Bueno, o iso quero mostrarnos. A primeira fase é comprender o problema, que ademais di Joost Polya que é unha fase de vital importancia. Recordar, o reto 1 é a resolución de problema matemático, o reto 2 é o reto que nos compete a todos nós. Cando empezas a elaborar un proxecto lector de centro, o primeiro que tens que facer é un análise de situación de partida, tanto a nivel de lectura como lectura comprensiva, educación documental, recursos humanos, materias. Se vos fixades, eso pode ser a resposta que aparece como pregunta no reto 1. Que datos se coñecen do problema, neste caso da situación de partida destes niveis, sobre que elementos hai que estudar ou que elementos temos que profundizar máis. E unha vez que temos feita esa análise de situación, pasamos a unha segunda parte, que é que se nos pide ou que buscamos, que é o que nos, dentro do proxecto lector de centro, establecemos como obxectivos. Que obxectivos nos marcamos como dentro do proxecto lector de centro. Na fase 2 está o de trazar un plan. Ben, dentro do que é resolución de problemas, é escoller aquelas estrategias que creemos que nos van a conducir á solución do problema. Aí poño varias, que podían ser facilmente aplicables ao proxecto lector de centro. E no noso reto, no que nos compete a todos nós, a todos que estamos aquí, pois entón o que facemos é diseñar unhas, como decía a miña compañera, como unhas liñas básicas de actuación para acadar esos obxectivos que nos marcamos na fase 1. Vale, esas liñas básicas as reflexamos ou as temos recollidas no proxecto lector de centro, que é un documento a medio prazo, e as concretamos anualmente no plan anual de lectura. Como elaboramos nós no noso centro o proxecto anual de lectura? Bueno, o noso proxecto lector de centro tamén foi elaborado no ano 2007-2008, igual que eles. Eu nese momento non estaba no centro, creo que foi un proceso así bastante arduo e lento, e en todo momento se buscou o consenso entre todos. Participaron todos os profesores, sí, bueno, se creou unha comisión formada por, como mínimo, o xefe de departamento de cada... un representante como mínimo de cada departamento, que era o departamento e algunhas persoas máis. E despois foi aprobado en claustro e demais. Como se elabora o proxecto anual de lectura? Bueno, pois nós para elaborar o proxecto anual de lectura partimos do proxecto lector de centro, das experiencias de anos anteriores e de un tema monográfico. Hai unos anos decidiuse na biblioteca establecer un tema específico sobre o que traballar ao longo do ano, porque creíamos que era unha forma de integrar, conseguir unha maior integración da biblioteca na vida do centro. Tamén era unha forma de facilitar o tratamento transversal dos contidos e o enfoque interdisciplinar. Sempre buscamos un tema que trate de aglutinar a maior cantidad de intereses e actividades, vale? É dicir, un tema que dé cabida á participación de todos os departamentos que queiran formar parte ou participar ou traballar sobre este tema. Despois fan aportacións aos cursos de lectura, a biblioteca, os departamentos e o equipo de dinamización e normalización lingüística. Cal é o papel da biblioteca? Pois a biblioteca funciona como coordinadora, propón o tema, como vos comentei. Esta proposta de tema se fai finalizado o curso, que é o tema que se propón para o curso seguinte. Comentarvos que despois incidirei nesto máis adiante, que no equipo de biblioteca, nós somos en total 19 departamentos, no equipo de biblioteca están como mínimo representantes de 10 departamentos, o que polo menos a metade dos departamentos teñen algún representante no equipo da biblioteca. Non somos os que collemos os temas, pero estamos abertos a propostas de calquera outro profesor do claustro. Deseñamos as liñas de actuación da propia biblioteca, recollemos as propostas do club de lectura, dos departamentos e do equipo de dinamización e normalización lingüística e redactamos o plan. Pasamos á terceira fase, que é poñer en práctica este plan que está deseñado. E isto é común tanto no reto 1 como no reto 2. Como está posta en práctica? Que papel desempeña a biblioteca? Pois xa dixemos que propón un tema, coordina, deseña actividades, ofrece recursos, informa o claustro, a CCP, o alumnado, as familias, promove a implicación de profesorado e alumnado a través de campañas informativas, de campañas publicitarias, é un punto de encontro, lugar de traballo, espacio de lectura, de consulta
e finalmente publica os produtos finais que os publicamos sobre todo no blog da biblioteca, Bibliomelide, no blog de Club de Lectura, que se chama Papalibros, ou tamén na web do centro. Algo fundamental para a posta en práctica do plan anual de lectura é o traballo en equipo. E aquí vos indico unhas pinceladas de como é este traballo en equipo, como nos organizamos. Ben, antes vos falaba do equipo da biblioteca. Eu agora son a coordinadora do equipo de biblioteca, pero o equipo de biblioteca eu personalmente distingo como dous subgrupos. Vale, un grupo que eu chamo como grupo de xestión, aínda que non só exerce labores de xestión, pero que é aquelas persoas que dentro do seu horario teñen sesións destinadas a guardias de biblioteca. Entón, realmente somos os que levamos a parte fundamental de xestión. E despois tamén, que aquí é onde digo que hai cando menos representados 10 departamentos, vale? Somos 12 personas en total e hai representantes de 10 departamentos, que repito é a metade dos departamentos do centro. Pero despois tamén hai xente que de forma permanente ou puntual participa sobre todo nas actividades de dinamización da biblioteca, vale? Pois ven aportando ideas, ou tamén participando en todas aquelas ideas que saen da biblioteca, vale? A hora de actualización de recursos e demais. Facemos reunións abertas a todo o profesorado. Normalmente estas reunións son no recreo para facilitar que aquel profesorado que este interesado en participar ou en propoñer calquera iniciativa pois poda asistir. Como ás veces é imposible, entre guardias de recreo e demais, pois entón o que facemos é comunicarnos vía correo con todos os membros, con todo o profesorado. Anunciamos cando van a ser as reunións e cales son os puntos que se van a tratar, información sobre estes puntos, e unha vez que temos a reunión tamén enviamos por correo cales son os acordos que se tomaron en ditas reunións. O alumnado tamén fai as súas achegas, normalmente a través do profesorado ou ben profesorado que imparte clases ese ano ou a través de algún membro do equipo de biblioteca. Hai unha coordinación continua entre vicedirección, equipo de dinamización, normalización lingüística e biblioteca, colaboración tamén moi estreita coa orientación e as TICs. Apoiamos esa biblioteca calquera proxecto que se leva a cabo no centro e viceversa. E desde hai moitos anos no IES de Melide, creo que ademais son as cousas que o caracteriza, hai unha dinámica creada de proxectos e actividades, o cual é moi fácil que calquera iniciativa que saia de calquer, non sei, de equipo de dinamización, de vicedirección, da biblioteca, ou iniciativa dun departamento ou dun profesor en concreto, pois cale polo menos en algún grupo de profesores. Que ferramentas utilizamos para este traballo en equipo? Utilizamos entre nós para comunicarnos profesorado con profesorado e para este traballo colaborativo as ferramentas de Google, e tamén as utilizamos para traballo e comunicación entre profesorado e alumnado. Importante tamén o papel que desempeña a Salva Sabalá, que temos en primeiro e segundo, e tamén a emisora de radio de Falamelide, da que falarei máis adiante. Última fase, común a estes dous retos, comprobar os resultados. Como poño no reto 1 é comparar co contexto o resultado obtido e a súa diferencia coa realidade que se pretende resolver. Ben, neste campo estamos a anos luz da experiencia da vosa compañeira, da compañeira do que acaba de expoñer. Sí que facemos unha valoración, pero non unha valoración así tan reglada. Facemos o que temos en moitas reunións periódicas de biblioteca na que se fai balance das actividades realizadas, pois o nivel de participación, de alumnado, de profesorado, o nivel de aceptación das actividades propostas, que uso se fai da biblioteca, cal é o número de préstamos, canta xente participa, por exemplo, nos clubs de lectura, etc. E despois, pero non pasamos en pisas. De momento non temos elaborado ninguna pisa, eso me refiro. O que sí que se fai tamén a final de curso un balance destas actividades que queda reflectida nas diferentes memorias de departamentos, porque todos os departamentos participan en a elaboración do plan anual de lectura e todos os departamentos fan a súa memoria, no plan, na memoria da biblioteca, na memoria propia do plan anual de lectura, vicedirección, etc. Ben, se vos en internet buscades resolución de problemas matemáticos, normalmente hai un apartado no que sempre aparecen como unha batería de estrategias que se poden utilizar a hora de afrontar un problema matemático, resolución de un problema matemático. Entón eu, imitando este tipo de documentos, tamén vos coloco aí unha serie de
unha colección de estrategias que nos utilizamos, aplicamos no centro para poñer en práctica o plan anual de lectura. Vale? E, por outra parte, tamén poño na columna de al lado a organización. A parte do que xa dixemos, algo básico que tamén, normalmente, como nos organizamos, sobre todo no equipo da biblioteca, é repartir o traballo entre os membros do grupo, e como somos membros que procedemos de departamentos tan variados e somos tan variados entre nós, somos membros que nos complementamos, e isto a verdade que funciona moi ben a hora de realizar calquera tipo de actividade. E o que vou facer é desas estrategias das que falaba, e que defino estrategias como un conxunto de actividades que están coordinadas e encamiñadas a conseguir un obxectivos, pois vos vou a poñer algúns exemplos destas estrategias concretas. Por exemplo, de traballos monográficos, escollín este de interculturalidade, que, bueno, como vedes, é unha actividade que levamos a cabo xa hai anos, no 2012, pero era o primeiro ano que eu estaba no centro, e escollín esta por un motivo, bueno, por varios motivos. Un deles é que esta actividade surdiu por unha necesidade que se creou no centro, unha necesidade que aparece reflectida aí nos obxectivos. Por unha parte, nos contábamos con 10 alumnos que eran inmigrantes, e entón o que pretendíamos era favorecer a súa integración e tamén inculcar o respeto polo diferente, vale? Que era un problema que en aquel momento había no centro. Dentro das baterías de actividades que desarrollamos nesta semana de interculturalidade, aí tedes varias, mapas con países procedencia dos alumnos, elaboración de presentaciones, xornada gastronómica, exposición de obxectos. Para mí, as máis os que máis valoro desde o punto de vista personal son estas, porque aquí cada un desos 10 alumnos que vos comentaba eu, que procedían de diferentes países como Cuba, República Dominicana, Suiza, había un alumno de etnia gitana, Marruecos, pois cada un deles o que fixo é, de forma individual ou coordinando un grupo, facer unha presentación sobre o seu país. Todo isto conleva, pois, documentarse, búsqueda de información, selección de información, tratamento de información, crear a túa propia produción, vale, da información, e despois fixeron unha exposición oral de esa presentación na biblioteca. Bueno, aquí de feito vedes esta é a Hassar, que é unha nena marroquí, unha chica marroquí, no momento en que expoñía a súa presentación. Despois tamén parece outro traballo moi interesante que fixeron alumnados de cuarto con profesorado de lingua castelá e de xeografía e historia sobre a cultura xaponesa, que vos ensino, porque me parece que abordaron diferentes aspectos da cultura xaponesa, o culto a beleza, religión e filosofía, poetas que cultivaron o haiku, música, vale? E agora? Gracias. E despois algo tamén polo que escollín para poñernos como exemplo esta actividade é pola implicación das familias, sobre todo na xornada de gastronomía e na exposición de obxectos, que iba unha exposición, que son estas fotos que aparecen aquí, de obxectos dos diferentes continentes. Ademais, algún dos familiares viñeron á exposición dos seus fillos e ver a cara dos fillos, que estaban todos satisfeitos co seu traballo, e ver a cara dos pais vindo como os seus fillos eran os protagonistas desas xornadas, pois para mí foi algo que me marcou e por eso escollín esta actividade. Seguindo coa estrategia dos traballos monográficos, temos o de anónimas e escollín este porque é o tema específico, dos que vos falaba antes, co que estamos traballando este ano. Vale, os obxectivos, visibilizar e dar a coñecer a cultura de autora anónima ou pouco coñecido, en especial as autoras, e poñer en valor a cultura popular e dar, o sea, recoñecer o papel daquelas persoas que forman parte do noso legado cultural histórico, pero que quedaron en un segundo, terceiro ou cuarto plano, non? Este é o tema co que estamos traballando este ano. E dentro deste tema, unha actividade que tivemos a última quincena de outubro, a que titulamos Quincena da Memoria Histórica, que é un proxecto interdisciplinar, no que
fundamentalmente intervenimos varios departamentos, pero fundamentalmente organizada por Biblioteca e o Departamento de Xeografía e Historia, no que se realizaron todas as actividades que vedes aquí, unha exposición onde se facía o seguimento de 2 galegos que acabaron un campo de concentración nazi. Desta exposición os alumnos fixeron cuestionarios e algúns fixeron traballos tan bons como o que aparece aquí nesta foto de aquí, vale, que é unha alumna de segundo da ESO. Trouxemos tamén a un periodista que é Manuel Torrente de Radio Televisión de Galicia, que nos presentou o seu documental, que tamén habla do campamento de Mauthausen e dos exiliados españoles que estaban aí, que estiveron aí, e tamén trouxemos a periodista Monse Fajardo, que nos veu a falar sobre mulleres galegas represaliadas despois do golpe de Estado do 36. Vale, contándonos relatos e historias que tamén están incluídas nun libro que acaba de publicar ela, que é un cesto de mazas, que ademais algúns destes relatos foron lidos por alumnas que participan no club de lectura e que estas mesmas foron as que fixeron a presentación desta escritora. Ben, para que vexades aí que hai unha acorde, o sea, que se escolle un tema e diferentes departamentos ou desde o club de lectura participan no traballo deste tema. Tamén por parte da Biblioteca do Centro elaboramos unha presentación relacionada con esta temática e relacionada co Día das Bibliotecas, que era Bibliotecas na Segunda República co seu cuestionario. Non sei que tal vez de tempo. Perdón. Nada, moito, quedanche 35 minutos. Bueno, vale. Pero Non pode ser. Pero non era media hora cada Sí, uno. no, media hora. Sí, era media hora cada un. 45. A min, por iso iba como unha moto, porque a min dixeron unha media hora. Sí, media hora. A min dixeron unha media hora. 40 minutos para deixar 5 para tal, o sea, Bueno, vale. Non doi unha. No, Eu non dou media unha. hora, media hora. Sí. empezamos un pouquinho antes, vas moi ben. Pero Bueno. nada, aí fai moito calor, Outra estrategia que... Perdón. Continuamos. Outra estrategia que aplicamos á celebración das conmemoracións e dos aniversarios. Un dos objetivos das conmemoracións e aniversarios é o de concienciar, o de concienciar e sensibilizar o alumnado en temas tanto a nivel cultural como social. Ben, unha das conmemoracións que fixemos aí a semana pasada foi o Día da Filosofía. Vos vou a poñer aquí un trocito de vídeo para que vexades. A ver se son capaz. Un poquito máis para adelante. Non quero que me manejen, quero pensar libremente, sen que dirixas a mí. Filosofía. Bueno, corto aí porque hai moita fase para que vexades as diferentes actividades. Con todo isto estorbarte, eu quero volver pensarte. Con todo isto estorbarte. Ben, estas foron unha serie de actividades que se levaron a cabo do Día de Filosofía, que en esta ocasión foi un día moi reivindicativo porque querían tanto o profesorado como a de filosofía concienciarnos sobre a importancia da filosofía no currículo dos nosos estudiantes e tedes aí eso, pois ilustración de citas filosóficas que aparecen aquí nos cartéis. Pois digo, había esta música que escoitábamos de fondo reclamando máis filosofía. Houbo unha regueifa onde a regueifa era entre filósofos gregos e alemáns, vale? E unha actividade que se repite todos os anos que é o filocafé nas aulas. No filocafé nas aulas o que se trata é, bueno, esta é unha actividade que surde nos anos 90 en Francia e o que se trata é de sacar, o sea, de volver aos orígenes da filosofía.
É dicir, a filosofía surde nas plazas públicas, nas aulas. Pois a idea é un pouco esta, de todos podemos practicar de forma natural a filosofía, todos temos pensamentos, opinións sobre o que acontece ao noso redor, e filosofía é pois contrastar esas opinións con outras persoas que teñen opinións diferentes ou similares. O que se pretende sacar un pouco a filosofía das aulas, alonsarnos dese papel que desempeña o profesor en plan monólogo, explicar un filósofo e outro, e convertir a filosofía no arte de facer unhas preguntas, escoitar honestamente o interlocutor e potenciar as capacidades críticas de reflexión do alumnado. Entón, esta actividade o que fai é os alumnos escollen os temas sobre os que van a falar, os alumnos participan libremente nesta actividade, o que se potencia é a orden e a fluidez do diálogo, é fundamental escoitar e respetar as opinións dos diferentes interlocutores, e o profesor ou profesora a labor que ten é de animador. O profesor o que fai é, cando intervén, é simplemente para conducir o diálogo, buscando unha maior, digamos, non me sale a palabra, que o alumno profundice máis nos seus argumentos, vale? E que sexa capaz de extraer as súas propias conclusións. Ben, outra estrategia que utilizamos é o tema da actualidade, que o ano pasado o que fixemos foi traballar sobre o tema dos refuxiados. A idea inicial surdiu na clase de filosofía de cuarto da ESO, que os alumnos fixeron un debate sobre a situación dos refuxiados sirios, e o que fixeron é dividir en grupos diferentes. Cada grupo asumía o papel dos protagonistas deste conflito. Unos facían o papel de España, outros de Turquía, outros de Grecia, outros de ACNUR, outros dos refuxiados sirios, e entón fixeron como unha especie de Parlamento Europeo e defenderon as posturas de cada un destes protagonistas. Esta idea que surdiu da clase de filosofía de cuarto de ESO, recolleu na biblioteca e decidiu ese ano dedicar o mes de xaneiro, o Día da Paz, máis que un día foi unha semana, aos refuxiados. A esta iniciativa nos unimos un montón de departamentos e, bueno, para indicar, como actividade destacada dunha das actividades, que foron varias, as recollidas no blog da biblioteca. Esta aquí que vedes aquí, estas imágenes, que foron os alumnos de artes escénicas que por iniciativa propia se uniron a este traballo, documentándose sobre a vida de diferentes refuxiados, sobre a súa historia, as súas circunstancias, asumiron ou se puseron na pel destes refuxiados e fixeron unha representación un día no recreo para o resto do centro. Ben, aquí temos outra comemoración que a recollín basicamente porque nesta participamos os departamentos de ciencia, que dentro dos departamentos que hai no centro son os que temos que acabar de subirnos ao carro, vale? O que pasa que aquí se combina por unha parte actividades de ciencia con actividades organizadas na radio. Bueno, vou un pouco rápido. Outras estrategias, concursos de textos breves para que o alumnado perda o medo á escritura. Se propón un tema determinado e se fai concurso de chíos, aí o Día da Candeloria, de microrelatos relacionados coa violencia de xénero, epitafios polo Samaín. Traballos monográficos, como os xogos de pistas, que é un traballo interdisciplinar no que se pretende a búsqueda, que os alumnos traballen a búsqueda de información tanto nos libros como na rede, e tamén comentar o traballo en equipo. O teatro é outra ferramenta importantísima, na que tamén se potencia o traballo da lectoescritura, da lectura dramatizada, da creación de textos, da adaptación de textos. Normalmente o traballo do teatro está integrado en proxectos interdisciplinares. Aquí tedes varios exemplos: Samaín, intervencións teatrales que se fan curtas nas aulas polo Día das Letras, polo Día da Violencia de Xénero, relacionado co tema que traballamos o ano pasado, que era o 50 aniversario do centro. Radio, tamén ferramenta moi importante a hora de potenciar a lectoescritura e a creatividade, elaboración de guiones, lectura, dramatización. A radio, e tamén o traballo da radio, a veces forma parte de proxectos ou tamén pode ser un proxecto en si mesmo. Aquí temos, isto é un traballo de aula que se fai na radio, que é do alumno de FP Básica, con contos, e aquí temos rapaces que teñen os seus programas de radio, que emiten con unha certa periodicidade e que os fan fora do horario lectivo.
Tamén audiovisuais, outra ferramenta que utilizamos no noso centro, tamén coas mesmos obxectivos que a radio. O pasa que aquí manexándose a linguaxe audiovisual e que tamén pode ser un traballo que forma parte dun proxecto ou un proxecto en sí mesmo. Aquí tedes a grabación dun documental relacionado co tema específico do ano pasado, que era o 50 aniversario. Aquí temos os alumnos de primeiro que están facendo unha grabación na biblioteca para un traballo dun programa no que estaban apuntados os alumnos de primeiro, que era o de clases sin fume, e isto é un traballo que fixeron as alumnas de artes escénicas, pero este xa era un proxecto en sí mesmo, en homenaxe a Maruja Mayo coa adaptación de texto do mesmo título. Club de lectura importantísimo, o seu objetivo é ler e compartir. Temos o club de lectura dividido en 3 seccións: Benxamín, que son o primeiro ciclo, Juvenil, que son terceiro, cuarto e bacharelato, e o de adultos, do que formamos parte 25 personas, profesoras, profesores e nais, a maioría son nais, con reunións quincenais ou mensuais, depende do grupo, e con actividades, aparte de quedar para comentar libros e demais, actividades como visitar bibliotecas, charlas, etc. Do Club da Lectura, además, salen propostas de colaboración con outras bibliotecas de Melide ou Radio Melide. Aquí temos uns contacontos mitolóxicos de alumnos do Club de Lectura que foron a un centro de primaria de Melide a contar aos seus alumnos esos contos. E aquí temos 3 rapazas do Club de Lectura que o ano pasado iban periódicamente a Radio Melide, a radio de Melide, para falar sobre as lecturas que facían. Bueno, tamén é importante crear espacios e tempos para que os alumnos podan expresar as súas opinións. E para finalizar, que creo que estou fora de tempo, 2 cousas. Simplemente, unha, a clave de todo este proceso está en que a biblioteca aquí en Llebra, que é a biblioteca do noso centro, é un proxecto de moitas. Somos moitos e moitas os que estamos traballando neste proxecto da biblioteca e por iso as cousas funcionan. E por outra, volvo a Polia, que di que atopar reglas infalibles aplicables a todo tipo de problemas é un bello soño filosófico sin ninguna posibilidade de realizarse, e entón, por isto mesmo, nós imos seguir practicando, imos seguir imitando, imos seguir tomando ideas de uns e de outros e adaptándolas ao noso centro e ao noso contexto, e esperamos que algunha destas propostas das que aquí se fala ou que aparecen tanto no blog de Melide como de Osabíbelo Melide, Papalibros, ou como no IES, no que é a página web do IES de Melide, sirvan ou vos inspiren para o traballo nos vosos centros e nas vosas bibliotecas. E nada máis. Gracias por a Moitas gracias, Sonia, moitas gracias, Aurora. Sinto si de media hora, porque... No, sí, é que Cristina nos dixo. Porque temos... Mira, Si, xa sei que fai moita calor, pero supoño que tendes algunha ansia de preguntar, porque despois de ter tanta expectación nesta sala, que eu xa avisei ao principio que dixistes ben os primeiros que chegastes, porque xa sabía o que podía pasar. Para ser breve, xa que fai moita calor aquí dentro, algunha pregunta que teñades que irades profundizar un poquinho das explicacións de Aurora? Aproveitamos, sí. Quería preguntarle a Aurora, como funciona o das familias lectoras? o das familias, mira, o das familias empezou como sempre en infantil, como moitas cousas que empezan en infantil, como viñan ás aulas. Pero entonces a profe de infantil, que tamén, unha delas, que tamén é do equipo... A profe de infantil, que tamén é unha profe do equipo de biblioteca, pois propuxo que o ampliáramos a todo o cole. E entonces mandamos unha nota explicando e recibimos a xente que quería participar. Nos supoñemos que é na hora de ler, pero despois se hai casos puntuales que por traballo ou polo que sexa teñen que vir en outra hora, pois lle adaptamos e ven en outra hora, pero ao principio a hora fija é todos os viernes na hora de ler. Se ven unha familia de primeiro, por exemplo, pois van os nenos de primeiro e segundo, lelle. Se ven unha familia de terceiro e de cuarto, pois terceiro e cuarto, así, para que as lecturas sexan axeitadas, non? E logo, que máis? Veñen así, se anotan, e facemos... Non, esa segunda parte. Facemos un calendario e está o calendario afora, no corcho de fora, de forma que elas, cando veñen, xa van vendo cando lles toca,
e se teñen algún problema, pois se cambian de sitio, como facemos nos con nosas guardias e todo eso. E se hai alguén, incluso hai alguén que ao mellor nos indica cal é o seu mes de vacacións para que a coloquemos no mes de vacacións, fíxate, e a lectura, ao principio, lle deixamos, as primeiras veces, como todo, vas aprendendo, que trouxeran o que querían, pero despois vimos que non podía ser. Entón, o que facemos é lle mandamos en unha bolsiña para que elas teñan polo menos a oportunidade de escoller, lle mandamos 3 ou 4 e lle mandamos uns días antes para que poidan elexir e ademais preparar a lectura. Leen e a veces traen algunha cousiña para axudar a ler, non? Unha marioneta, unha tontería, ou lles traen un marcapáxinas para os nenos. Logo tamén ocurriu que empezaron a traerlle unhas golosinas, neso tamén non tuvemos que parar, porque senón os nenos se dicían o se toca a golosina, non dicían o se toca a lectura. É que son cosas que vas vendo que van pasando. Entón, agora xa saben que veñen a ler e xa están adaptados. E mira, este ano xa levan así varios cursos. Este ano hubo unha, e a mí non me mandastes papel, e non me mandastes papel das familias lectoras. E resulta que a súa nena non viñera ese día ao cole, polo que fora, e quere decir que agora xa o teñen moi así. E aos nenos lles gusta e escoitan con moito respeto. Eu xa comentei en unha ocasión, un día que estuve, falando disto, que unha vez unha señora que non traía a lectura nada preparada, e leu fatal, estuveron como petos e aguantaron a lectura. Tamén non é longa, non? Pero bueno, aguantaron. Pero logo vir de volta para a clase e dixeron, baixiño, a decirme a min, moi en secreto, se eu podía lerlles outra vez porque non entenderan moi ben. Eso quere decir que a pesar de que a señora leu mal, eles tiñan expectativas daquela lectura. Xa che digo que cando valoran a fin de curso, o que máis valoran ao alumnado, unha das que máis é esta actividade. Non sei se creo que dixen todo, máis ou menos. Ben, sí. Mira, o club de lectores, podes comentarnos un poquinho máis como funciona? Sí, como os de secundaria máis ou menos, pero bueno, a nivel de quinto, sexto, lles damos un lote de libros, non lle poníamos moita presión de ler, porque non é unha das actividades máis fortes que temos. Témolo porque ademais empezaron a pedir, eu recordo que creo que foi algo que empezaron eles a comentar, porque comentábamos que iban para eso, non? De que tiñan club de lectura, e bueno, decidimos poñelo, que hai outros centros de primaria que o teñen. Lle damos un lote de libros e o teñen que ler e despois facemos unha sesión donde comemos algo e falamos do libro. Claro, lle traemos unhas galletiñas, unhas palomitas, un bizcocho, o que sea, e falan do libro. A veces, dependendo da información, se hai que aportar algunha información do libro, por exemplo, que fala de algún país ou algo así, ou mellor lles traemos unha cousiña informativa ou algún detalle para comentar tamén na lectura, pero bueno, moi básico, porque non é unha actividade estrella, pero está aí e se mantén. E a veces nos nutrimos de libros de outros centros, sabes, para non ter que gastar en eses lotes. Pedimos, sobre todo, pedimos moito a Buzaberí de Pontareas, ao noso señor Remedios tamén de Pontareas, tamén temos pedido algún de Ourense, vimos aquí o intercambiamos, para non ter que comprar tantos lotes. E xa son libros que xa os profes che indican se resultan, se non, que tal van, que tal. E, bueno, nos está indo ben, ben? Sí. Sí. En que horario facedes o club de lectura? No recreo, miña reina. No recreo. Os recreos son horario lectivo. Sí. Sonia. La miña pregunta é para Sonia de Medeiros. E eso que tens experiencia na radio escolar, e non sei se nos podías comentar un poquinho como funciona, se hai como é a canle, como se comunica iso, se tendes un espazo específico que teña que ter unhas condicións de audición especial, non sei. Bueno, aquí, a mellor aquí apelo tamén aquí a Paco, a un compañeiro que o que leva o Radio Medide, que está aquí. Aí está aí, ademais. Sí. Bueno, sí que creo, Paco, se non equivoco, a Radio Medide está desde o ano 1993, non funciona, a emisora de radio do centro. O sea, no centro temos un espacio que é onde está a radio, non? E, de feito, aí cando vos falaba pasa que fun a toda pastida e, claro, e cando vos falaba da actividade esta que era de... Agora que estou máis relaxada, mellor podo explicarlo mellor.
de que era a conmemoración do Día da Ciencia en Galega, que, bueno, que dicen que escoller esa actividade como exemplo, por unha parte porque participábamos en departamentos de ciencia, que participamos bastante menos nestas cousas que o resto dos departamentos, estamos aí intentando subirnos ao carro, e por outra parte porque aparecía un programa que se fixo na radio, o sea, utilizando os medios técnicos da radio do centro. Este programa veu o presentador do programa de Radio Televisión de Radio Galicia, que ten o programa de Efervescencia, el veu e xunto con outros alumnos do centro prepararon unha entrevista a un científico que nos veu a falar sobre as viaxes a Antártida, que era Javier Cristóbal. E toda a grabación desa parte do programa, que incluíron despois no que é a grabación do propio programa, na emisión dese fin de semana de Efervescencia, se fixo cos medios técnicos da radio de Melide. Si non me equivoco, Paco, ahora tú corríseme. Sí, a emisora, realmente o centro ten unha emisora de radio real. O que pasa con medios dignos, ainda que non excesivamente viviendo, micros van gastando, estas cosas que pasan. Pero realmente graban ben. Tamén somos capaces de emitir o aire, só que a nosa emisora sí que é pouco potente, sabedes que non hai legislación sobre a radio escolar, de tal maneira que se queredes montar algo disto, ter que facer algo tan práctico como pedir varios coches e os produtos dos outeiros e dos arredores, e mirar cal é a banda de FM que está máis grande, entón ali xa detén. Madre mía, cargadora por grabadora e unha Nos primeiros tempos, por exemplo, emitíamos de noite, interrumpíamos os partidos, non? Mira, cada día que hubo así, aparte disso, ninguén se meteu con nós. A radio é un elemento no centro extraordinario, absolutamente extraordinario, porque lle permite a traballar o programa de maior éxito da nosa emisora foi Hai que roelo, é un programa de matemática. De matemáticas. Tamén tivemos outro programa que titulaba, perdón, que me estou pasando. No, para nada. As flechas de Cupido, digo para que vexades que era un programa de creación literaria absolutamente vulgar. Poñemos estes dos exemplos porque parece que estou falando de parvadas e non estou falando de parvadas. Bueno, claro, que sucede? Que a emisora da radio ten 23 anos de vida, entón emitimos realmente, colgamos os programas en internet, e depois temos, digamos, unha colaboración estreita coa emisora municipal que non chega a todo o mundo. Entón, mandaron grupos de rapaces a manter paradoiros semanais e cousas disso. Eu convido-vos se non a tener montada, porque unha emisora da radio funciona con, naqueles tempos que empezamos, con dos radiocasetes. Un frente ao outro, un para emitir, outro para gravar. Era espectacular. Sí. Eu me acordo cousas desas tamén. E tendes, como é, o club de radio, como van os rapaces, A ver, hai tres tipos de programas. Programas académicos que son os que salen da obra. Entón, iso é a teoría, porque a oferta do centro foi facendo xa tan grande que a emisora de radio agora só é un elo máis. Nun momento dado foi, digamos, a cabeza visible das actividades. Entón, en programas de radio académicos, que son os que salen da obra, que si te das unha clase de historia, poñen por caso, e interesante poñer en antena, pois, unha dramatización da vida en Roma, pois, a lista. Correcto. Despois hai programas que chamamos non académicos, que realizan os grupos de rapaces e de profe, en algún caso, por libre. É dicir, programas musicais, programas de todo tipo, porque ha habido programas brigueros, xa os digo, incluso fabricados exclusivamente polos alumnos. E despois, nos primeiros tempos, tamén tiñamos un tipo de programas que chamábamos externos, que foi no momento no que na comarca non había unha emisora municipal, entón teñen vido elementos de fora logo facer os seus propios programas. Pero xa vos digo que isto é a teoría. A oferta foise complicando tanto a vida que realmente eu a veces que me sigo encargando por épocas da emisora sinto-me un pelín frustrado porque hai tanto que facer que, bueno, a cousa van de estar. Perdón, claro. Un pouco de nosa da nota. O caso é que responder a cuestión que facía Sonia, alguna respondeuche, sí. Sí.
Alguna cuestión máis? Mirades... Sí? Nadie quere... Bueno, pois, se non hai máis preguntas, hasta aquí a vosa intervención. Moitas grazas por...